A feira do Galo de Meis sobrevive a Covid-19. O mercado volverá a situarse na Praza de España e 11 criadoras exporán os seus galos. Para que poida levarse a cabo, o goberno local instalará unha carpa e adaptará a praza para cumprir coas medidas anti-Covid. Si se vai a desenrolar durante toda a mañán, como sempre, o día 22, a venta dos galos na Praza de España. Vamos a colocar unha carpa, ademais con todas as medidas de seguridade, para que haya unha parte de acceso e outra de saída, e que non haya aglomeración de xente. Dende a vila non quixeron deixar pasar a oportunidade de celebrar un mercado que pon en valor un produto tan tradicional e de gran calidade en Meis. Nos o que estamos convencidos é que si vai a ter éxito é a esencia desta feira, que é a venta do galo, porque obviamente si con nada non se pode competir, incluso con unha pandemia, é a calidade do galo de corral de Meis, e que xa con esta novena edición está acadando uns resultados moi bons, está medrando ano tras ano. As criadoras dubidaban de que a feira puidese celebrarse. Para elas, a posibilidade de poder expoñer o seu produto aos clientes é unha gran oportunidade. Afrontámola con moitas ganas. Nos é verdade que en principio non estábamos por facela porque tiñámoslle medo, pero vimos que un pouco non é o mesmo que che pidan o galo por teléfono porque cae na feira, porque na feira realmente ves o que compras, non? E na casa, pois ti empaquetas o galo e mándalo empaquetado. A xente ten mellor maneira de elixir vendo os galos de todas as criadoras por ali. Cada criadora exporá nos seus postos entre 8 e 10 galos, dependendo da demanda que teñan. O que agardan é, ao igual que os 2 últimos anos, vender todos os galos. Na feira, normalmente, uns traen 8, outros traen 10, outra tal. Estes anos estánse vendendo todos. Quer dizer que levamos 2 anos para cá que non quedou ningún. Pero, bueno, este ano xa... Os galos de Meis atópanse en bo estado e esquivan as enfermidades avícolas que estánse a dar noutros concellos. Os interesados en mercar o galo de Meis poderán achegarse á Praza de España da Vila o día 22 de decembro durante toda a mañán, sempre cando as novas restriccións o permitan.